O 8 de maio celebrouse a primeira feira dos carballiños en Vilatuxe, en recordo a unha celebrada a mediados do século pasado e de gran interés. Entrar nesta feira supuxo para moitos visitantes que se achegaron ata alí facer unha viaxe no tempo, autobuses antigos, novos e non tan novos vestidos de época, carros, cabalos, un barbeiro na rúa e a Garda Civil de antaño. Ao lado, por favor, venga. Vamos a un lado, venga, cuidado. Aí vai a vaca. Arrieiro, é un arrieiro. Aínda que o tempo non axudou demasiado, a xente disfrutou mercando cousas antigas, ollando artiluxos que son xa difíciles de atopar, profesións xa perdidas como a de facer sombreiros de palla ou cestos, mel, queixos, bicicletas de madeira ou tratores daquela época. E canto tempo leva a facer un sombreiro destos? Por que sei. Eu faço pouco, non é un taller así dedicado a isto. Unha hora, dúas, tres? Non, ni fuera. Un ano inteiro non fai ningún. Moito máis. Non faltaron tampouco as mulleres vendendo coplas. Queremos que cantamos unha miña. Hasta dentro de un año no vuelvo. Aprovéchense, solo hoy me alquilo. 50 céntimos el calcetín, 50. A ver quién quiere ir descalzo. Un momento basta, vos puedo dar a los organizadores para cambiar. Recortas ya. Tallando, floreiros ou fruteiros, Por encargo podes facer de todo, non? Con madeira. Pero